Pois podemos comezar xa, non? En primeiro lugar, boas tardes a todas as persoas aquí presentes, tanto as que estamos deste lado da mesa como as que estades do outro lado da mesa, non? Ben, en primeiro lugar, vou empezar presentando a cada unha das persoas. Sí, vale. Vou empezar presentando a cada unha das mulleres que está aquí nesta mesa, que son mulleres feministas comprometidas co feminismo e cos feminismos, coa loita contra as violencias machistas dende os seus respectivos ámbitos de traballo. Vou empezar dende a miña esquerda ata a miña dereita. Temos primeiro a Laura Seara, que se define como feminista de toda a vida, abogada, consultora en igualdade, foches no seu momento secretaria de Estado de Igualdade e tamén directora do Instituto da Muller, deputada en Galicia, deputada no Congreso, membro da Asamblea Parlamentaria do Consello de Europa. Aquí á miña esquerda temos a Concha Fernández, psicóloga, profesora de Psicoloxía, profesora no mestrado de Psicoloxía de Intervención Social e Comunitaria da Universidade de Santiago, tamén profesora no ciclo superior de Integración Social do CIF Compostela, comprometida con moitas loitas, coa loita feminista, pero tamén con outras loitas como a loita ecoloxista ou a loita de solidariedade internacional, non? E membro tamén da coordinadora, en concreto, da Comisión Intersectorial Feminista do Colexio Profesional de Psicoloxía de Galicia. Aquí á miña dereita temos a sorte de ter a Ana Liste, xornalista de praza, vogal do Colexio Profesional de Xornalistas, integrante tamén da Asociación de Xornalistas Galegas, fuches gañadora recente, aínda hai uns meses, da última edición do Premio Sesé Mateo de Xornalismo Ético no tratamento da violencia de xénero, e xa anteriormente pois foi gañadora foi gañadora tamén doutro premio, Xoán Vicente Viqueira, de Comunicación do Colexio de Xornalistas do Colexio de Psicoloxía. E, por último, temos a Cristina Martínez Fernández, abogada, especializada en violencia de xénero, asesora xurídica do CIN do Concello de Arteixo, formadora en diversos organismos públicos e privados sobre violencia de xénero sexual, familia e igualdade de oportunidades. A primeira cuestión que vos quixera propor a todas vos é a seguinte: dende os vosos espazos profesionais, dende os vosos espazos de actuación, en que punto credes que estamos na loita contra as violencias machistas? Quen queira comezar? Cris, por exemplo. Eu? Sí, tocoume. Hola, boas tardes a todas, é un placer compartir mesa con estas maravillosas profesionais. En canto á primeira pregunta, en que punto estamos? Eu penso que estamos nun punto de abrir camiño, polo menos no meu sector, vale? É certo que no ámbito xudicial, legal, recoñeces a violencia física e recoñeces a violencia psicolóxica, pero eu penso que hai que incorporar, en concreto como delito no Código Penal, outros tipos de violencia que hai tamén. A violencia económica, a violencia vicaria, por exemplo, afastada do que é a violencia psicolóxica, non? Entón, eu creo que estamos nun punto, polo menos no meu, que aínda queda camiño e moito por andar e por labrar. Decías que estábamos nun momento de abrir camiño, pero, por exemplo, falando con Concha, ti víate máis pesimista, non? Non quería parecer pesimista, pero, bueno, en primeiro lugar, saudar a todas as persoas que vides dispostas a escoitar e a pensar con nós como nos vemos diante da violencia machista nestes tempos. Estou agradecida de que me convidarades a esta mesa e me deras a oportunidade de expresarme, pero, sobre todo, tamén de escoitar e compartir cas miñas compañeiras e co público aquí presente. Porque, Cristina é máis optimista que eu. Cando me plantei a pregunta, digo, non quero ser pesimista, así que vou a decir que creo que estamos en un momento de resistir e sobrevivir, porque creo que hai unha ofensiva da dereita e da extrema dereita negacionista,
Negacionista da violencia machista e que, como Carmen nos comentaba antes, recuperou o termo de violencia doméstica, que significa que volver á casa, volver ao privado, volver ao persoal, que a violencia contra as mulleres, que as violencias machistas, creo que están poñendo en cuestión os avances das dúas últimas décadas. No simbólico acabámoslo de ver co termo de violencia doméstica fronte á violencia machista ou violencia de xénero, negan o recoñecemento e a validación do sufrimento e das violencias que sufrimos as mulleres e desmantelan os servizos e os recursos e políticas públicas que fomos construindo, non vou ir máis adiante, pero neste século XXI non hai máis que ver que ocorre pois, que as consellerías de igualdade, secretarías xerais de igualdade ou recursos e servizos que existían nas comunidades antes de que gobernara o PP e Vox. Está sempre nos pactos de goberno ir directamente contra todas as estruturas que traballen a prol da igualdade e concretamente contra as violencias machistas. Non sou nada optimista. En Galicia que non hai un pacto con Vox, pero sabedes que houve unha Secretaría de Igualdade que liderou Carmen Adán no 2006, por primeira vez se incorporou, 2005, perdón, era o último trimestre de 2005. Bueno, e mantívose hasta estas eleccións, hasta o 2024, 20 anos. Ahora mismo está unha dirección xeral contra a violencia de xénero e unha dirección xeral de igualdade separadas e baixo o paraugas da Consellería de Políticas Sociais, que é non xustamente das consellerías de maior prestixio, valor e poder dentro da estrutura orgánica do goberno galego. Entón, bueno, pois eu non sou optimista, creo que temos que resistir esa ofensiva e temos tamén que sobrevivir e resistir ao desánimo que nos embarga a moitas que levamos anos en estas batallas e que vemos como é complicado continuar avanzando e realmente transformando mentalidades, actitudes, comportamentos, cultura patriarcal. Porque nesa cultura, nesa estrutura patriarcal na que se asentan as desigualdades e violencias que sobrevivimos. Bueno, creo que abondarei máis, témolo cada vez máis difícil para avanzar. Sí, ok. Perdón. Sí. O que pasa é que si estou de acordo co que ti dis, pero non está falando do mesmo. Estou totalmente de acordo en que efectivamente hai un ataque de un parte dun sector da sociedade e da política contra as que sempre hemos defendido o feminismo e a igualdade. Eu o que quero dicir, e aí sí que son optimista, e de feito que a psicóloga sea pesimista e a abogada optimista preocúpame un pouco. Pero o que penso é que temos que abrir camiño agora de identificar violencias de xénero que antes pasaban totalmente desapercibidas. Por exemplo, a violencia vicaria é unha forma que no Código Penal non está recollida como tal, está como violencia psicolóxica e para min é unha violencia totalmente diferente, totalmente aparte. Entón, é necesario abrir ese camiño, empezar a poñerle nomes ás cousas e empezar a castigalas penalmente hablando. Eso é o que quería expresar, que estou totalmente de acordo con o que dis. Bueno, eu teño primeiro de nada, que moitísimas grazas á presidenta Carmen por convidarme a esta mesa que me encanta, que me fai disfrutar, e tamén de lembrarme, agora un pouco o que dixo as palabras de Concha, efectivamente, de tempos pasados que foron mellores. Pero a mí non me gusta nada decir eso, non? Eu creo que cada xeración vai aportando, é certo que hai riscos de retroceso inmensos, o sea, non hai máis que ver o que está ocurrindo e o que pasou recentemente cun artigo que ademais escribiu Carme, que lle dimos todas moita bola, non? Porque puxo efectivamente no foco un problema que había, que estaba pasando desapercibido na opinión pública galega, que foi o desmantelamento da Secretaría Xeral de Igualdade, que é moito máis que un símbolo, non? É o desmantelamento dunha arquitectura institucional dentro das políticas públicas que era esencial, efectivamente, para poñer, como se está falando aquí, na xenda política, na primeira páxina da xenda política, un asunto de Estado, que se convertiu nun asunto de Estado cunha lei integral no ano 2004, que, como todas as leyes de carácter integral, unha lei orgánica, pois con cuestións que se foron mellorando ao longo dos anos, e que todavía se teñen que seguir revisando, sen dúbida ninguna, unha lei tremendamente ambiciosa, pero que, sen dúbida ninguna, foi unha lei que se aprobou
con unanimidade de todos os grupos políticos. Hoxe sería imposible aprobar esa lei, pero posiblemente sería imposible aprobar a lei galega que no ano 2005, estando Carmen Adán de secretaria xeral, que fomos ponentes Ana Pontón, Susana López Abella e eu mesma da lei galega de violencia de xénero aprobada no ano 7, me parece que foi, Carmen, con unanimidade tamén do Parlamento de Galicia. Imposible, Concha, absolutamente imposible. Entonces, eu creo que hai que diferenciar dous planos neste debate, non? Hai un plano político respecto á normativa. A nivel estatal vou falar agora que está en risco, é certo, pero que eu creo que se pechou o círculo de un xeito bastante intelixente, máis alá de elementos que hai que incorporar e que teñen que ver tamén co Convenio de Estambul, co Convenio do Consello de Europa de Violencia de Xénero, que non está totalmente incorporado á normativa do país, tipos de violencia moi concretos, cuestións como a prostitución, que ven claramente penalizada no Código Penal como unha forma de violencia, calificada como unha forma de violencia, cuestións tamén a abordar como a propia pornografía en menores de idade, cuestións a abordar como o que sigue sucedendo nos xuzgados deste país, donde xuíces e xuízas otorgan réxime de visitas a maltratadores claramente condenados, con uns centros, con uns, bueno, pois espazos de acollida, os puntos de mediación, onde sigue habendo casos absolutamente infumables que nos chegan. Eu non vou á sala, son compañeira abogada, non vou á sala porque traballo noutros ámbitos, por exemplo, na Fundación CERMI, na Fundación 11, a nivel de Estado, con mulleres víctimas de violencia de xénero con discapacidade, vexo cada caso, o sea, parece imposible que este pasando eso cas normas que temos, pero sí é certo que temos unha normativa importante, moi importante, tanto en materia de igualdade como en materia de violencia de xénero, insisto, que ten que ser revisada en moitos puntos, pero que non deixou de avanzar, pero é certo que hai un plano social no que ese negacionismo, ese cuestionamento da igualdade é o que leva ao cuestionamento da violencia de xénero, que é unha das consecuencias da desigualdade, a máis brutal, a máis forte, a máis, bueno, máis dramática, non? Pero ese cuestionamento da propia igualdade, das propias estruturas da igualdade, esa broma, esa violencia institucional, esa violencia simbólica, esa música, a veces, ese zorra, que nos reímos e la aplaudimos, pero cuidadito con el zorra, estas cousiñas que vamos vendo que parece que se van incorporando á cultura popular, moito cuidado, porque están levando a un debate. Eu non quero ser polémica con estas cuestións que estou poñendo sobre a mesa, simplemente creo que hai unha axenda posmoderna neste momento que foi alertada, que é interesantísima nunha cuarta ola que está revisando casi todo, que ademais eu non me pecho nunca a ningún debate, pero que hai algunhas cuestións que teñen, sin dúbida ninguna, moitos riscos. E estes riscos, efectivamente, como decía Concha, se ven no plano do día a día, na atención ás mulleres que sufren violencia, vémolo tomando un café, vémolo no cuestionamento casi cotiá, e efectivamente, bueno, pois de iso sí que hai que alertar. No plano político, cuidado, claro, cuidado con desfacer esa xenda que tanto traballo costou, con esas leyes, ese marco legal que tanto costou asentar, porque, bueno, de modificar a lei podemos ver algún exemplo, non? De modificar e desmantelar as políticas públicas, vemos como se pode empezar, efectivamente, pola chita callando pola porta de atrás, desmontamos a Secretaría Xeral de Igualdade, facemos dúas direccións xerais e poñemos ao señor que di que a violencia de xénero é un problema de saúde pública. Nada máis. Retomo o guante, non? Falabas de violencia simbólica que digamos que construir todo ese colchón que justificativo que está por detrás das violencias machistas, e aí creo que xa che podemos dar entrada a ti, Ana, que traballas no xornalismo, onde se traballa moito co plano simbólico, non? Sí, a ver, eu o primeiro que quería... Bueno, moitas grazas, de verdade, para min é unha honra estar deste lado e con estas mulleres, as que admiro e as que quero entrevistar, xa vou dicindo para que os saibades. Xa vou pedindo, xa me vou adiantando. O primeiro que penso que era bo dicir a respecto do xornalismo é que eu sí que percibo que houbo grandes avances que agora parecen que non é tanta cousa, pero o primeiro que creo que hai que destacar é que os feminicidios e a violencia machista saíron das páxinas de sucesos dos xornais, das seccións de sucesos, e entraron, digamos,
na parte quizá de sociedade ou de crónica de actualidade como algo diferenciado. Non é tampouco que dende os medios de comunicación se teña moi claro onde queren meter isto, depende moito do medio que sexa e de a liña que leve dos xefes, de quen ocupe as xefaturas en concreto nese medio. Pero dende a primeira folga dun 8 de marzo en 2018, sí, conseguimos iso. Foi por unha movilización que comezou a nivel do Estado, que se chamou as xornalistas paramos, non sei se recordades. A partir de aí houbo certa unión na profesión que eu estaba comezando máis ou menos e me parecíame algo natural, pero a xente que levaba moito tempo pois era como de repente como abrir unha ventana nunha sala chea de xente fumando. O sea, foi unha sensación de dicir, bueno, podemos falar das cousas que nos están pasando na redacción que teñen moito que ver con como tratamos as violencias machistas, porque as redaccións, os xornalistas, estamos na sociedade e reflectimos o que pasa na sociedade. O patriarcado está completamente representado nas estruturas de poder das empresas xornalísticas, sexan públicas ou sexan privadas. Entón, é fundamental que exista unha formación específica para os xornalistas para abordar estes temas. Entendo que despois poderei afundar máis neste punto, pero creo que é importante que saibades que non existe unha formación que sexa obrigada, e o non ser unha formación obrigada para ninguén, que nun momento dado ten acceso a determinados cursos que pode haber e que te podes buscar pola túa conta, ou que no caso de medios públicos podes ter accesible por parte da empresa, sempre son as persoas que evidentemente xa están convencidas de que necesitamos formación para saber abordar estes temas. Pero máis alá diso, últimamente, non quero ser pesimista como dicía Concha, e efectivamente en xeral non son pesimista, pero a día de hoxe ver determinados titulares e determinados comportamentos lévame a pensar que máis alá de seguir esta máxima de Kapuscinski de que para ser bo xornalista hai que ser boa persoa, que realmente nunca me pareceu real de todo, non? Porque eu, máis que boa persoa, creía que había que ser honesto co teu traballo. Agora penso que nos falta quizá un pouco de humanidade dentro da profesión, porque hai determinados exemplos de coberturas e incluso recentes que me quitan toda a esperanza de que teñamos en conta que o que escribimos, que o que contamos diante dun micro é a vida de outra persoa, ten unhas implicacións, ten unhas consecuencias, vai poñer a opinión pública nun enfoque concreto e non en outro, vai favorecer ou perxudicar a mulleres que están na súa casa sendo víctimas de violencias machistas, a que se dean conta de que son víctimas e que poden facer algo que non están soas, digamos, ou a que pensen que nada cambiou e que van facer alzando a voz nun sistema que non as protexe. Entón, nós como xornalistas somos transmisores de todo isto e creo que moitas veces nos falta entender e atender a esa responsabilidade, na nosa defensa de alguna maneira podo dicir que é certo que hai unha precariedade brutal dentro da profesión, que temos uns tempos ínfimos para traballar e que a inmediatez nos arrasa, totalmente verdade. Pero creo que, aínda así, deberamos ter moi claro de que estamos falando, do número de víctimas mortais que temos cada ano, do número de casos crecentes de violencia sexual en menores que claramente na prensa non estamos sabendo cubrir,
porque parece que vamos parcheando do sensacionalismo a intentar facelo ben, pero normalmente se alguén colle o liderado cun enfoque sensacionalista, a maioría van detrás. Entón, por iso digo formación, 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 estou, repetirei moitas veces, creo, esta tarde. Sí, a ver, eu estou vendo no discurso de varias vós esa denuncia de retrocesos no plano político, no plano ideolóxico. Falando do plano ideolóxico, eu vexo, noto, percibo na miña relación coas xeracións adolescentes, por exemplo, un repunte de discursos negacionistas, e iso tamén me fai pensar, non? En que fallamos? En que considerades vos que fallamos, se é que fallamos, na concienciación contra as violencias machistas? Bueno, a min antes quedoume decir, Sí. non quero quedar de pesimista, porque non son en absoluto pesimista. Creo que o do pesimismo e o optimismo igual vai contra as expectativas que tiñamos hai 20 anos, ya as que temos ahora, e as experiencias vividas. E aquí entronca, pois, tamén con educación. Bueno, pois mira, en educación, fai 20 anos, había un seminario galego de igualdade e un seminario permanente de educación para a igualdade, que facía programas extensos, amplios, en moitos centros galegos, encontros anuais, encontros de profes, encontros de pais e nais, encontros de estudantado e premios de igualdade, experiencias de boas prácticas, formación continua para profesorado e alumnado. E hoxe en día eso está desmantelado totalmente e, bueno, facemos o que podemos, sobre todo, pois as feministas e voluntaristas, e hai experiencias individuais moi notables, pero pouco máis. E logo que si temos é protocolos para todo, temos para atender a todos os tipos de violencias con todas as especificidades e 27.000 pasos, pero realmente pois os poucos intentos que tivemos de formación permanente, continuada, transversal e mesmo obligatoria con reserva de horas en currículums, eso todo está desaparecido. Acórdanse algo de educación para a cidadanía ou dunha materia de educación para a igualdade? Nin se fala hoxe en día. Por eso, claro, eu esperaba ver consumado ou avanzado algo en esta dirección, e hoxe en día pois vexo que non creo nin que falláramos, creo que abandonamos bastante. E despois, desde o punto do Colexio de Psicoloxía, que era outro ámbito, bueno, puxemos programas en marcha. No 2001 abramos o Círculo para homes que exercen violencia, no 2003 un programa de atención psicolóxica a víctimas de violencia de xénero. Falo por eso da experiencia e as expectativas. Bueno, siguen vivos 20 anos despois e multiplicaron por 10 o número de persoas que atenden. Pois este ano pasado atenderonse sobre 130 homes no programa que é voluntario de Abramos o Círculo e é máis de 600 mulleres no da atención a víctimas. Eso sí, o modelo que tiñamos non mudou nada. Vale? Ao contrario, incluso retrocedeu a este programa de atención a mulleres víctimas e dependentes. Houve un tempo, sabe ben Carmen e Vitoria, e máis que se podía acceder sin denuncia. Hoxe con denuncia, senón tampouco. E sempre o modelo é unha atención individualizada. Bueno, é unha atención no 90% dos casos, é unha atención no 90% dos casos que se atende que hai unha denuncia e veu probablemente derivado. Bueno, a atención, o modelo, digo para o avance, non está mal, multiplicáronse por 10, hai moita atención que se pode xustificar, pero danse conta, é atención individualizada, terapéutica, e pouco avanzamos noutros ámbitos, como o traballo sobre a comunidade e a protección dentro da comunidade. E repunte entre adolescentes en que fallamos? Pois creo que o mesmo que aquí, en que abandonamos. Vale, abandonamos. E por que abandonamos? A formación. Expliquei aí un pouquiño do seminario permanente de Educación para a Igualdade, dos proxectos Relaciona, da formación do profesorado, de actividades compartidas. Abandonamos a creación de opinión, crear espazos compartidos, aquilo de que tuviéramos asociacións feministas, grupos de mulleres, grupos de mozas organizadas, e vamos deixando casi todo o que ten que ver ca formación en xénero, sexualidade, casi todo, nas mans do Google,
TikTok ou do Instagram e das redes sociais. E, por suposto, non son neutras, nin moito menos, responden claramente a un modelo económico e social ultraliberal, consumista, patriarcal e conservador totalmente no social, non? E aí eu creo que se asentan as desigualdades. O modelo que nos presentan, sean series, películas, videoxogos, pois é un modelo moi claro de relacións totalmente desiguales entre homes e mulleres e violentas na maioría dos casos, particularmente violentas nas relacións sexuais. Non hai que ver cuáles son os modelos predominantes, por exemplo, no porno, non? Bueno, entón, pois claro, eu creo que isto concorda algo pois co que planteaba ao principio, de por que creo que estamos en un momento, non vou ser pesimista, eso, que nos toca pois resistir e rearmarnos. E rearmarnos como? Rearmarnos pois co feminismo, pero non é nada fácil. Se me permitides, eu creo que todo isto que está dicindo Concha respecto das redes sociais ten moito que ver tamén co xornalismo, porque estamos perdendo a batalla de que a xente nova considere os xornalistas como referentes para buscar a información. E no fondo, cando vas a un instituto a falarlles de xornalismo e intentas comentar temas da actualidade nese momento, decataste de que, aínda que de palabra estean dicindo que non van ver os medios de comunicación, que eles non van entrar nun xornal ou que non atenden cando na súa casa está de fondo o telexornal, no fondo sí que lles chega como se traduce esa información en determinados medios que traballan moi ben sobre as redes sociais, que en xeral acostuman ser medios que detrás teñen empresas de ultradereita, vamos, cun claro xiro editorial cara a un conservadurismo que alimenta discursos, incluso me atrevería a decir, máis que negacionistas, incluso culpabilizadores das mulleres e incluso das persoas que consideran que non entran no seu esquema exacto. E repiten esas ideas a xuventude sen decatarse de onde lles veñen e sen decatarse de que están comprando un marco a entender a súa propia realidade. E por iso é importante tamén que desde a educación creo que se debera de abordar incluso nos currículos escolares, que se lles ensine a ler a prensa, que se lles ensine a crearse unha opinión sobre as cousas, e que para iso é necesario non ler un xornal ou ver unha televisión, senón incluso ler varios xornais, e estar atento incluso agora que todos a rapazada fala idiomas, pois incluso ver xornais de fora e buscar como tratan temas que lles interesa en medios de aquí e en medios de outros países. Non sei, estamos nun momento no que temos e teñen máis información que nunca e á vez están menos informados que estamos, en xeral, menos informados que nunca, non? Eu creo que no ámbito educativo deberán de esforzarse en falar de que a rapazada ten que saber que ten dereito a recibir información veraz, que está recollido na Constitución, e que ter un espírito crítico lles servirá para todo na vida, non? Entón, isto tamén enraiza moi profundamente co tema da prostitución. Ao non haber unha educación sexual nos centros de ensino, a educación sexual está sendo a pornografía. E dende moi pequenos eu levo feitos xa varios temas en praza sobre isto a partir de estudos e da última enquisa que se fixo dende a USC, que coordinou desde a Facultade de Psicología Antonio Rial Boubeta, e os datos son escalofriantes. O sea, pero tamén obedece ao mundo no que vivimos agora e ao mundo no que a rapazada
afirma que non come nin cea coas súas familias, máis de 2 de cada 3 non comen nin ceas coas súas familias máis dunha vez a semana, por exemplo. Quero dicir, todo está relacionado, inda que pareza mentira, todo está relacionado. E o feito de que o discurso de odio estea gañando a batalla dende os medios de comunicación, creando pseudo-medios ou como que irades chamarlle, porque eu xa non sei que podemos facer con iso, pero pseudomedios ou o que sexa que teñen moitísimos cartos e moitísima forza para chegar a todos os anuncios de Instagram, de TikTok e meterse en todas partes. En todo caso, sí, hai un tema que me... Para coller un pouco o fío do que dixechedes ao final as dúas. Por unha banda, hai unha cousa na que discrepo. Creo que nos centros públicos de ensino nunca houbo tantos cuartos e nunca houbo tanta formación en igualdade. O caso é ver que tipo de formación, quen imparta a formación, bueno, un grupo de compañeiras, traballamos en rede e nunha comarca moi importante na provincia de Pontevedra estamos levando un proxecto de traballo nos colexios e a veces a dirección do colexio, as direccións dos colexios que teñen todo o interés do mundo nos piden espaciar incluso porque chegan cartos por moitas vías, non? O que si detecto eu non si é certo, os CIN teñen unha formación en igualdade nos centros, chegan cartos a través do Pacto de Estado, é dicir, os cuartos están chegando. O Pacto de Estado se financiou os primeiros 5 anos con 1.000 millóns de euros, 1.000 millóns de euros en violencia de xénero. O caso tamén é ver en que, ao mellor, algúns concellos e algúns centros que reciben esas subvencións empregan os cartos. E non é o mismo estar facendo efectivamente un traballo directo a través de accións a través de profesionais da psicoloxía, do dereito, da educación, do traballo social, desde moitos ámbitos do propio xornalismo, efectivamente, da propia imaxe e demais, ou a mellor facer un obradoiro de xabóns, que o vin, ou facer obradoiros de como facer latas, que está moi ben, pero claro, os cartos do Pacto de Estado hai que gastalos como Dios manda, verdad? Bueno, por decirlo así. Hai un mes e medio, todavía a anterior conselleira de Igualdade da Xunta de Galicia, lembro perfectamente como desautorizou nun concello que é Cotobade, na provincia de Pontevedra, unha cena na que Mulleres en Igualdade da provincia de Pontevedra facía co logo do Pacto de Estado da Consellería e do Ministerio unha cena de mulleres. Entón, claro, os cuartos do Pacto de Estado contra a violencia de xénero está moi ben que as mulleres cenemos, riamos, falemos, fagamos o que nos dá a gana, mulleres, homes, e que nos xuntemos para falar disto de máis cousas, pero os fondos do Pacto de Estado hai que gastalos na prevención, no ensino, na actuación integral, na educación, vale, en manuais como este, non? Pero non en talleres de xabóns ou en cenas. Entonces, o mellor o que hai que facer é poñer o foco tamén nesa intervención. Quería decir isto a colación de que hai recursos, sí que os hai. O tema é como se están xestionando e como se están auditando. Hai unha comisión de seguimento do Pacto de Estado no Congreso dos Deputados. Penso que tamén coido que tamén no Senado. No Congreso sei que sí e que están todas as forzas políticas. E que fan unha reunión e a Comisión do Pacto de Estado e que fan seguimento desos fondos. Posiblemente, desde todas as administracións, habería que auditar de xeito máis, máis serio, efectivamente, a finalidade dos fondos. Digo isto, non sei como hai que facelo, pero quero remarcar que nos últimos 5 anos 1.000 millóns de euros directos do Pacto de Estado. Logo, hai outra cuestión que se comentou, e que a mí me puxe tamén os pelos de punta, non? Decía a compañeira Ana, non? Falaba da pornografía e dos datos escalofriantes, efectivamente, non? O primeiro estudo que se fixo alertaba de que a idade media na que os nenos, sobre todo os nenos varóns, as nenas tamén, pero sobre todo os homes, os nenos pequenos acceden á prostitución, a pornografía, a idade media de 11 ou 12 anos. Bueno, pois a partir de aí eu non entendo porno sano, o mellor o hai. Tenho unha amiga que di que en Suecia hai un director que fai unhas películas pornográficas, non o vi nunca. O mellor existe, se me mandan, igual o vexo e pois digo, pois mira que interesante, non? Todo o porno que coñezo é un porno violento no que a muller xoga un papel de sumisión absoluta, violento, con unha violencia verbal e física casi sempre ben evidente. Por lo tanto, a educación sexual aprendida a través do porno que está a toque de clic nun móvil, non sei, hai 20 anos, non sei cantos de aquí vimos unha película porno, non sei que as vin, claro, cando era nova tamén as vin,
sei como accedíamos a ver aquelo porque nos suscitaba enorme interés cando o Canal Plus estaba, vos acordades? Codificado. Lembro tamén perfectamente cando había os videoclubs e había parte das películas porno nunha esquina, nos acordamos, non foi fai tanto tempo, están falando de 20 anos. Eu, a mellor, tiña 15, 16 anos. Lembro perfectamente, hai máis de 20 anos, onde van? E dito isto, recordo perfectamente como eran aquelas aventuras, non? Era toda unha aventura ver aquelo e como facíamos, non? Hoxe, toda aquela aventura, non? Ahora velo con perspectiva e dices como, non? Claro, a toque de clic nun móvil. Entonces, aí, para min, é unha bestialidade. Todo mudou. Non podemos asumir os problemas que había hai 15, 20, 30 anos, mesmo hai 5 anos, ca mesma mentalidade, porque todo vai a unha velocidade brutal. Outro día eu din unha charla sobre estereotipos nun instituto do Salnés. E hubo un problema, non? Unha rapaza que estaba no público interpeloume con moitísima violencia, con moitísima dureza contra a lei de liberdade sexual, interpeloume con dureza cara á ministra anterior de Igualdade, cara ao presidente do goberno, pero un extremismo na linguaxe moi preocupante, non? Para calquera de vos sería exactamente igual, estou segura. Quedei pegada, non? Despois, unha profesora me dixo que os pais desa persona, desa nena, puxeran unha denuncia no centro porque uns meses atrás habían pasado a película de Elisa e Marcela, non? Cousa increíble, non? E o colexio tivo que parar, tivo que revisar. Os profesores tamén están con moitas precaucións nos centros educativos, porque efectivamente hai unha reacción. O negacionismo non só o vemos con Federico Jiménez Los Santos, e con outros persoaxes. O negacionismo vémolo na vida cotiá e, polo tanto, nos centros escolares con moita evidencia. Bueno, este caso quería poñelo sobre a mesa porque efectivamente hai que revisar o que ten que ver ca educación, hai que reforzalo, posiblemente hai que, non como dicía Concha, que ten razón, que hai protocolos demais, pero si o mellor efectivamente facer, digamos, non establecer ningún tipo de límite nin nada parecido, pero si o mellor si seguir unhas líneas, como por exemplo que acontecía cando neste país, que non sei se vos acordades, había unha asignatura que se chamaba Educación para a Cidadanía, que foi no ano 2012, tan pronto Mariano Rajoy gañou as eleccións, se convertiu en presidente do goberno, inmediatamente retirada. Esa asignatura incluía, era unha asignatura transversal, que se incluía no sistema de todo o sistema educativo do país, de todo o Estado, e, desde educación vial, ata educación para a paz, ata ecoloxía, ata, por suposto, feminismo, políticas de igualdade, en fin, era unha asignatura que molestaba profundamente, non? Bueno, as cousas teñen consecuencias. Eu sí creo que temos que revisar unha das cuestións pendientes, cando Belén nos preguntaba as preguntas, nos poñía sobre a mesa algunhas cuestións a tratar hoxe, unha das cuestións pendientes eu creo que é intervir no sistema educativo de un xeito, digamos, máis ensamblado, se me permite a expresión, non? Sí, creo que Concha... Pola parte que toca, non? Por eso de ser profe no sistema educativo. Sí, despois queres intervir. Sí, gustaría máis. Veña, antes Cris. Moitas gracias. A ver, eu estou de acordo co que dicides, pero eu volvo a dicir o mesmo. O problema nunca marchou. O problema do machismo, do patriarcado, sempre o tivemos. Que pasa? De aquí 20 anos, o que avanzamos ha sido unha locura. Ainda que temos traballo por facer? Sí, claro. E non é unha cousa que imos solucionar na nosa xeración ni na seguinte ni na próxima. Vai levar anos e anos porque é unha sociedade que arrastramos desde o tempo e tempo. Agora, falades dos Instagrames, falaba Ana, dos exemplos. A ver, eu crecín bailando na discoteca unha canción de Loquillo que se chama A Mataré. Non sei se a recordades. Claro, e non pasaba nada. Hoxe, afortunadamente, claro, cando penso que a min gustábame Loquillo, gustábame esa canción, e penso que cantaba cando tiña 16 anos, pónseme os pelos de punta. Agora mesmo sería impensable. Entón, sí que é certo que hai un lado da sociedade que está rebotado, porque lle quitamos dereitos. Entón, o efecto rebote é tremendo e temos ese discurso negacionista, pero tamén eu penso que as rapazas de hoxe
vale? Son moito máis libres, polo menos, miñas fillas, as fillas das miñas clientas, as rapazas que poden ir a un cin e expresar o que lles está pasando. Casos como da Manada, que eu analicei a sentencia, estudiei con moitísimo interés, porque además provocou un cambio legislativo, e logo outro tamén. Pero, bueno, foi un revulsivo. Casos como os da Manada, esa rapaza, na miña época, vou dicirlo así, nunca habría denunciado. Marcharía para casa e diría, e ainda lle dirían, pa que te metes, pa que bebes, pa que vas sola? Pero dixeron. Yo dixeron, pero tamén, primeiro denunciou, dous, saímos á rúa a apoiala. Sí. Todas. Todas non. Hai quen apoiou outro lado. Pero que ese lado sempre estivo. Agora, é que négome a dicir que, de verdade, que non avanzamos. Porque iso é negar o noso traballo. En eso estou de acordo contigo, estou optimista, aquí temos mozos e mozas escoitando, novos, é negar o traballo das que aínda non sabíamos que éramos feministas e xa sentíamos o feminismo dentro. Entón, estamos mellor. Traballo, queda un porrón por facer. E o tendrán que facer... Más sofisticado. Sí, e máis civilino, porque tamén é certo que estamos moito máis informados ou desinformados. Pode ser, pero antes, cando tiñas que ir a unha biblioteca, ora colles o móvil e xa o tes. Ben ou mal, pero tes, claro. Entón, todo é moito máis rápido. Eu penso que son xeracións tamén moito máis áxiles mentalmente do que foi a da miña nai, por exemplo, porque non tiña os mesmos medios, os mesmos estímulos. Queda traballo e queda loita, pero penso que o que hemos conseguido 20 anos atrás, de aquí do ano 2004, que é a Lei de Violencia de Xénero estatal, logo xa a galega e toque... Concha, querías... Non. A galega... Sí, pero eso xa, claro, ese outro lado que temos que estar atentas e non perder a vigilancia. Eu concordo, Cristina, sin duda ninguna en que avanzamos. Que pasa? Que volvo a colocar que o meu pesimismo ten que ver porque eu, desde onde estábamos a onde estamos, esperaba outro avanzo de outro calado. É porque reconozco ahora mismo forzas moi potentes de resistencia e retroceso, vale? Todo o que falábamos sobre redes sociais, medios de comunicación, teñen un poder fundamental que utilizan para negar as violencias de xénero e facer un combate cultural directo contra os feminismos e contra os avances que fomos facendo as mulleres. Daí salen todo da ideoloxía de xénero. Cando pensamos os profes e profas que poñéndonos a traballar e a falar, aunque fora puntualmente, que é o que pasa agora, sobre educación sexual, por exemplo, ou sobre feminismos, ou poñendo unha película como Elisa e Marcelo, nos íbamos a topar encausadas por ideoloxía de xénero. Cando pensamos que tiñamos alumnoado que viña cun pin patriarcal? Pois eso pasa agora nos centros. Comentábame indo outro día unha compañeira que se dedica a facer obradoiros puntuais. Eu, creo que sí, nos centros educativos fainse cousas. Sempre hai algúa profe feminista por ali, ou algúa profe que lle interesa a educación. Máis dunha non é en todos os centros, pero sempre hai algunha e sempre conmemóranse todas as datas alguén, pero eso non é o que eu me estaba referindo cando estou falando de que en educación retrocedimos no que tú planteas de educación para a cidadanía, retrocedimos en considerar que tiñamos os profes obriga de formarnos e obriga de incorporar nos nosos currículums temas que tuveran que ver ca igualdade de xénero, ca prevención das violencias machistas ou ca educación sexual. Ahora mismo, comigo non vai, eu xa teño bastante currículum co que me poñen ali nos módulos. E o de bioloxía, eu contolle como vai o aparato reproductor. Del resto, si queredes, chamade a alguén que veña a facer un taller, que efectivamente hai quen aproveita o diñeiro do Pacto de Estado ou as liñas de subvención para facer accións concretas. Agora,
Non me consta que fagamos ninguna avaliación do impacto real que eso ten. Mas que, bueno, perdimos a clase. Todos contentos. E os profes tamén. Bueno, se queredes facedes, eu bastante que non digo nada. Outros si dicen. Entón, daí ven os meus pesimismos, se queres, ou pensar que estamos en época de resistencia e sobrevivencia. Ben daí. Eu sempre recórdome así, en época de resistencia de loita. Bueno, claro, pero eu esperaba que iba a pasar testigo, tampouco atopo grandes testigos, e pensaba que non iba a estar na situación casi peor, vale? Por abandono xa ou de desánimo. Bueno, eu quería de ir avanzando, porque había aquí un montón de cuestións que tratar, pero que cada unha delas dá tanto de sí, que ao final pediríamos a mellor intervencións un pouquiño máis curtas, a ver se nos dá tempo aínda que non sexa tratar todos os temas, pero sí algún máis, non? Falábamos de información, de desinformación. Eu diría que sobre violencias machistas, e sobre todo no que se refire a violencia no eido da parella ou exparella, hai moita información, pero esa información realmente permea, realmente chega. Desde as vosas respectivas profesións, ámbitos profesionais, dende o voso actuar no día a día, que nivel de coñecemento, descoñecemento detectades nas mulleres coas que tratades? Porque unha cousa é que haxa información, pero a información, o exceso de información moitas veces tamén actúa como unha censura, non quero dicir, crease en ruído. Queres empezar ti, Ana? A ver, creo que a violencia que os xornalistas teñen máis identificada, eso seguro, porque de feito as violencias sexuais que precisamente non acostuman a estar ligadas a unha relación de parella, pois hai, bueno, eu teño vivido experiencias con xefes directos que consideraban erróneo tratalo como unha violencia machista, como un resultado do patriarcado. Entón, bueno, isto vai por diante. E despois, o que é falando con outras compañeiras e incluso con mulleres para reportaxes, eu creo que hai aí un terreo gañado no sentido de que, como é a violencia da que máis se fala, sobre todo cando inclúe algunha manifestación física, non? Está bastante detectable. O que si non vexo fácil é cando é unha violencia meramente psicolóxica, cando non chega a facer un dano físico, non? Aí sí que creo que esas mulleres son as que non denuncian ou as que tardan máis en denunciar. Pola miña breve experiencia traballando e falando con mulleres vítimas, diría que incluso aguantan relacións de máis de 5 anos nas que comezan con esa violencia psicolóxica e que ata que sucede algo no que lles fai como un clic, digamos, que non ten nin que ser que pensen que poden acudir a ningún sitio, porque non pensan que deban acudir a ningún sitio, aínda consideran que é algo da casa, non? Por decirlo de alguma maneira, algo interno, e de feito algo doméstico, non? Como dicíades ao principio, recuperar ese concepto da violencia doméstica a quen lle interesa. Aí ben pouco houbo un feminicidio en Galicia e a reporteira da Televisión de Galicia que chegou para conectar en directo falou ata 3 veces de violencia doméstica. Estábamos en 2024. Ten esa indicación, probablemente. Ten esa indicación. Bueno, digo porque o estaba vendo en directo e podo dicírvolo. Na seguinte conexión xa non se falou de violencia doméstica, senón de violencia contra a muller. Pero o primeiro impulso, eu creo que foi sinceramente o primeiro impulso, foi dicir violencia doméstica. E a min atravesoume a través da pantalla. Pregúntome se a todo o mundo lle pasou iso cando escoitou violencia doméstica. Bueno, todavía, Ana, hai que explicar
a veces, non neste foro, pero moitos outros foros vos pasaría a todas, a veces explicar que a lei integral, por exemplo, só se refire a situacións de parella ou exparella, que hai moitos tipos de violencias, moitas formas de exercer a violencia de xénero, a violencia contra as mulleres, que hai que explicar cousas moi básicas que pensamos cando estamos todas nós falando, que están absolutamente asumidas, e que cando aterrizamos nos damos conta de que en absoluto non é porque non estén asumidas, non é porque incluso haxa negacionismo, nin porque haxa unha predisposición ideolóxica, é que hai, a veces, un descoñecemento importante. Iso eu o teño perfectamente detectado. Logo, respecto á pregunta que facía Ana, Belén, para ser concreta, a macroenquisa, que é a operación estadística máis importante que se fai no conxunto do Estado sobre violencia de xénero, a última que se fixo foi no ano 2019, con datos de 2019. E esa macroenquisa, o último ano, estableceu unha cuestión que logo nos plantexará Belén, que o mellor xa non dá tempo, que son as situacións de especial vulnerabilidade de mulleres, non? E como a vulnerabilidade ten impacto, máis ou menos impacto, respecto á violencia de xénero. E viña ao indicador da idade, como un indicador relevante. O indicador da idade, curiosamente, o que nos puña de manifesto era que a violencia, as diferentes formas de violencia exercidas nas mulleres máis novas que participaban na enquisa, na macroenquisa, daban unhas cifras altas de recoñecemento da violencia de xénero, e a violencia de xénero menos recoñecida se daba entre as mulleres maiores de 65 anos. Hai máis violencia entre as mozas entre 18 e 25 anos que entre as mulleres maiores de 65? Eu non me atrevería a decir que sí. O que sí teño claro é que hai maior recoñecemento desa violencia. Se detecta moito máis rapidamente, se actúa, hai máis coñecemento dos medios, as redes teñen cousas malas, pero tamén teñen cousas boas, unha delas é a información, e efectivamente hai unha reacción inmediata. A violencia, estou de acordo con, non sei quen o comentou, aquí, cal de todas, de que a violencia máis difícil de detectar é a violencia psicolóxica de control, a de control e emocional, as dúas, clarísimamente máis difícil de detectar, pero tamén hai unha violencia moi complicada de detectar cando se produce no seno da parella, que é a violencia sexual. Moi difícil de detectar. E é moi complicado traballar cunha muller de 70 anos que ten sido violada polo seu marido nos últimos 30 ou 40 anos, explicarle que iso é unha forma de violencia, que é unha violación, que é unha violencia sexual, que é un delito, porque é certo que hai unha cuestión de carácter cultural e estrutural que iso ten sido máis difícil de rachar. Entón, sí, vos invito a ver esos datos desa macroenquisa e ver o indicador da idade. A min resultoume tremendamente curioso, sobre todo para as políticas de intervención, non? Cando efectivamente é a mesma política que temos que empregar para unha rapaza de 20 anos que está sendo víctima de violencia de xénero, de violencia sexual, é o mesmo xeito de actuar para unha muller de 70 anos que leva sendo víctima os últimos 30 anos de violencia sexual a mans da súa parella? Pois posiblemente non, non? Pero os datos son moi chamativos e vos invito a que os vexades. Exactamente o mesmo, e só permíteme isto, que ten que ver tamén cando hai situacións de migración. Iso o tes visto ti. Non é que haxa máis, o que si é que a enquisa clarísimamente detecta máis víctimas e tamén máis agresores. Do mesmo xeito que detecta casos no ámbito tamén da discapacidade, cando se produce, cando hai situacións de discapacidade de carácter, sobre todo, intelectual. Físicos tamén, hai moitas formas de exercer máis a violencia de xénero. Eu me atopei na miña vida a un señor que exercía a violencia de xénero contra a súa muller, que era ciega, escondéndolle as cousas e mudando os muebles de sitio na casa. Entonces esa señora se levantaba todas as mañás e tropezaba con absolutamente todo o que había na súa casa, chocaba, porque estaba todo desordenado. E el se reía, se divertía facéndolle eso a súa compañera. É unha forma de violencia de xénero clarísima, non? Entonces, formas distintas que creo que hai que abordar. Bueno, a pregunta, si chega, bueno, hai moita información, eso é sin duda, o que a veces pode ser contradictoria, creo que hai que ir tamén algo máis alá da pura información. Moitas veces é puntual, cheganos o día que hai o curso, o día que hai a actividade, que fai o CIN, o día 25N, ou cando hai un movimento potente como o Me Too. Que pasa? Que mostra só un tipo de violencias, as que son máis difíciles de ver,
pois son iso, a psicolóxica ou a emocional e sexual, e tamén é máis difícil de ver, por qué? Porque volvo de sempre, os modelos que temos, sociais, culturalmente asentados e exitosos, mostran con naturalidade e normalidade relacións violentas e desiguales. Mostran nas series, nas películas, vemos como, pois, efectivamente, pois, a maioría das mulleres están a disposición dos señores e non ofrecen moita resistencia, e se ofrecen, xa buscan alternativa cando desexan ter relacións sexuais, vale? Cando, bueno, pois sufren desigualdades económicas ou sufren desprezos, menos valoración ou están nunha posición subordinada. E iso vémolo permanentemente, en casi todo, si subordinadas económicamente, subordinadas, bueno, nas relacións que manteñen entre eles. Entón, pois, realmente costanos detectalo, porque non estamos preparadas e porque efectivamente os modelos que temos ao noso redor e ademais de triunfo, pois, ou de éxito, mellor dito, pois mostran relacións violentas e situacións de violencia con total normalidade. Entón, bueno... Cristina. Sí, intentando responder un pouco a pregunta que facías de como chega a información ás mulleres desde o meu campo limitado. No CIM, por exemplo, atopamos que a información chega dependendo do perfil da muller que temos diante. É dicir, estou de acordo co que dicía Laura, cando é unha persona, unha muller maior, é moi complicado xa o primer paso que temos na guía, recoñecer. Claro. Entón, e aínda que recoñeza, non actúa. Moitas veces porque estamos ante unha muller que ten unhas limitacións totais para todo. Sometida a unha crianza patriarcal e non é capaz nin de facer unha xestión sinxela no banco ou coa administración pública. Entón, eso xa lle dá vértigo. Dicir, mira, vai ao banco e pide un extracto porque ti estás na conta, aínda que non teñas acceso, e xa non é capaz. E tamén logo temos o problema social, que para esa muller que ten construída a súa vida totalmente e a súa identidade en torno a esa relación de parella tóxica, delictiva, porque hai un maltrato, pero é moi difícil conseguir que rompa. Encontrámonos maltratos en mulleres maiores brutales e que para elas era un fracaso romper, non era unha salvación, era un fracaso. Entón, aquí, a información que lle podamos dar fállanos a primeira de todas, que é recoñecer a violencia. Logo, en perfiles moi xóvenes, non lle podes hablar directamente de maltrato, porque iso a ela non lle pasa, iso pode pasarlle a súa nai, pero a ela non. Entón, tens que desarrollar as ferramentas para que o vexa. E aí xa actúas, e aí vai con vaselina a cousa, porque unha vez o ve, rompe e incluso volve ser reivindicativa, pero tes que traballar ese primeiro paso. E logo xa depende dos perfiles, recoñecer as mulleres son conscientes do que lle está pasando, polo menos nas capas máis visibles da violencia, a física e a psicolóxica. A sexual, e que moi poucas recoñecéronse víctimas de violencia sexual no CIN. Nos facemos reunións de equipo, e aí, coa psicóloga, e respetando sempre o pacto de confidencialidade que temos as tres, é donde a psicóloga vuelca datos de que hai violencia sexual. Pero a min, como abogada, cóstalle, aínda dalles vergoña, non? Entón, a información como chega, bueno, pois moi tamizada. Bueno, que interesante todo o que nos estades a mostrar, non? Unha das preguntas que tiñamos pensado facía referencia a estes 3 puntos, non? Que se recollen no manual: recoñecer, actuar e restaurar. En cal deles credes que é preciso incidir máis? En cal credes que se está incidindo menos? Tomo o guante un pouco do que dicías ti, Cristina, dicir, na detección, mesmo na detección, ainda segue
Habendo moitos problemas, non? Sí, hai na detención, pero que eu é que non podo dixir un. Porque actuar tamén é importante, pero que restaurar, se a muller non lle das unha solución económica, unha tranquilidade mínima de que vai ter cubertas as súas necesidades vitais, non vai romper. Entón, é que son os tres. O pensei moito, cando vin as túas preguntas, cal elixo? E non podo elixir ningún. Os tres son necesarios. Sí, era unha cuestión un tanto aberta, sí. Queres intervir, Laura? No, se non outras, eu quero dicir unha cosa. Sí, Concha. Bueno, eu creo que no de reconocer ou detectar, polo menos é no que máis traballo facemos. Todos están conectados, obviamente, sin detectar ou sin recoñecer, non vamos poder actuar ou non vamos poder facer nada, e sin facer nada, pois tampouco vamos a reparar. Están conectados, pero creo que no que avanzamos claramente é en detectar pola vía, a veces peligrosa, de animar a denuncia, vale? Todo o que temos e vemos por aí é denuncia, aquí ten este número, denunciable. Hai moitas campañas de visibilización, sensibilización a redar de datas concretas, como o 25N, ou houve campañas potentes de figuras significadas como o Me Too, para visibilizar e detectar algunhas violencias. Ahora, incidimos moito menos en actuar e restaurar. Por qué? Porque tamén ten moitos máis costos. Hai que moitos máis costos non só económicos, senón tamén profesionais e éticos. Hai que saber estar, acompañar, hai que ter toda a disponibilidade, todo o tiempo, porque a denuncia é un momento, pero acompañar todo o proceso hai que ter outra formación, outro conocemento, outro tempo. E restaurar, nin o quero decir cuánto. E, de feito, todo o que ten que ver con actuar e restaurar, eu creo que a maioría está externalizado, privatizado. Vale? Na primeira parte, no CIN, bueno, si, recollemos, orientamos, acompañamos no primeiro momento, pero despois, que? Acabo de ver aquí que hai, por exemplo, para necesidades de vivendas. Hombres, hai unha rede de vivendas de 6 en toda Galicia. E chamanlle piso tutelado para mulleres que son sobrevivintes, que estuveron en peligro mortal. E logo van tuteladas a un piso, a unha casa comunitaria. Bueno, ou hai unha renda de salario da liberdade que puxeron e tal, carai, entre 200 e 800 euros. Calquera de nós estábamos agora dispostas a presentar. Eso todo hai que conseguilo con moitísimas dificultades e pasando por unha denuncia que se non estás ben acompañado, o sea, se non se actúa ben e non estás mínimamente reposta, corres pero risco vital das exixencias. Entón, eu creo que onde temos o grande fracaso é en actuar, acompañar e tamén en restaurar. Hai un centro de recuperación integral ás mulleres, en toda Galicia. Hasta creo que fai atención ambulatoria, non o podo nin de creer. Non me consta que me gustaba como profesional que tuéramos programas que nos dixeran como facemos a restauración, non só a restauración persoal, senón social, comunitaria, profesional, de unha muller que foi vítima e sobreviviu. Mellor prefiro chamarlle sobrevivinte de violencia de xénero. Nin siquiera consta, porque si non facemos pouco máis que xustificar subvencións, sobre todo, o que digo, como casi está todo externalizado en entidades privadas ou entidades sociais, pois, bueno, que estamos aí para que non vaya só ao xulgado, para que se ten unha consulta veña aquí, pero pouco máis, non temos siquiera o mínimo de valor que lle podemos dar. Bueno, vamos poñer en marcha protocolos, que eso sí que hai, este proceso, este protocolo, e vámoslo a avaliar, a ver que pasou, cuánto tempo tardamos, que dificultades atopamos, por onde podíamos tirar. Non me consta ni siquiera nada deso. Entón, eu creo que en actuar estamos no mínimo, vale? Despois dunha denuncia, en restaurar, empezando, non sei. Laura.
concordo completamente que hai que repararse nun segundo para coller aire, impulso e avaliar, e non se pode saber o que se está facendo ben ou mal ou regular se previamente non avaliamos, como digo, os programas que están en marcha. Sí creo que compre facer unha revisión, non, dos resultados, sobre todo do impacto que tiveron algunhas políticas, porque curiosamente podemos levar algunha sorpresa, non? Si escarbamos máis do debido e de repente pois aparecen políticas que non pensábamos que estaban dando bons resultados, intervencións, son francamente exitosas e deron moi bons resultados interesantes, e outras que pensamos que van moi ben e ao mellor pois vemos que non. E eu me gusta sempre mirar para atrás a veces nalgúnas cuestións e quero facer un plantexamento tamén, non? E é unha cuestión que non podemos perder nunca de vista. A min non me gusta a xente que di que non hai dereita e esquerda, que non hai arriba e abaixo. A mí me gusta mirar o ascensor social e ver que a pobreza se está cronificando e que se hereda. E creo que, ademais, é un momento moi interesante no que as mulleres nos temos que parar a discernir, efectivamente, con ese novo concepto que é unha ferramenta interesantísima de análise que é a interseccionalidade. Non creo que teña un suxeito político, pero sí creo que é unha herramienta interesantísima para analizar, e sí creo que, como dicía Angela Davis, non? A opresión bebe de tres fontes, bebe da raza, do sexo e da clase social. E creo que as mulleres pobres teñen moitísimos máis problemas para salir da espiral de violencia que as mulleres con recursos. E creo que as mulleres pobres teñen moitísimos máis problemas para todo. As mulleres negras, ela falaba das mulleres negras naquela América dos anos 70, que sufrían moito máis que as mulleres blancas, que esa xeración da terceira ola de Clinton, de Betty Friedan, non? Ela decía, non, me enfrento aquí porque eu non teño os mesmos problemas que elas. Eu son unha muller que sufro, ademais, a violencia policial, a violencia derivada de vivir nos arrabales de Los Ángeles, tal. Non, como lo plantexaba? Isto é unha cuestión que non podemos perder de vista cando diseñamos políticas de igualdade e que non podemos perder de vista cando estamos facendo intervención social de calquera tipo, sobre todo cando estamos diante dunha víctima de violencia de xénero. A causa principal pola que unha muller non denuncia é porque non ten recursos económicos para separarse, para irse dunha casa, porque hai unha dependencia económica do seu agresor. E como ben decía Concha, a veces os recursos son claramente insuficientes. A lei fala dun 75% do IPREN, non? É certo, fala do 70, creo que o 75%, non estou segura, non? Pero, bueno, é certo que é unha odisea. Eu si creo que esa parte que ten que ver directamente cunha situación económica se ten que reforzar. Os poderes públicos teñen que reforzar os recursos, a intervención, todas as políticas de inserción. E isto está relacionado con mulleres de todas as idades, é certo, pero coas mulleres pobres especialmente, coas que non teñen ningún tipo de recurso ou teñen dependencia económica do seu maltratador. Elas e os seus fillos, porque a veces tamén se exerce así a violencia económica e a violencia vicaria, exercendo violencia económica para que os fillos e as fillas desa víctima non podan estudar. O marido as amenaza con retirarle cuartos, por exemplo, para os estudos. Non é a primeira vez que vimos estes casos dos seus fillos e de fillas. Por tanto, é esa pescadiña que se vai mordendo. E a mí me parece tremendamente grave este problema e non debemos perdelo de vista en ningún caso. Mira, se Carmen non abra a boca, eu quero dicir unha cousa. Esas políticas ouas Claro. a galego e a nivel local e foron exitosas, porque tamén hai que dicirlo. Hombre, claro que vos sei. Non partimos de cero, ouas, con recursos, con medios e con transversalidade. Perdón. Sí, encarna, toda a razón, Vale, eu para pechar, entre recoñecer, actuar e restaurar, creo que o xornalismo debera prestar atención a restaurar, porque creo que é algo do que nunca falamos, e creo que é moi difícil falar porque sería suporía ter a confianza dunha muller sobrevivente que quixera compartir connosco como foi ese proceso para ela, e requeriría da nosa parte o tempo para poder acompañala, quizá empatía e despois a honestidade agora de escribir ou de contar
a súa historia, non de transmitila. Creo que sería moi bo, que sería un exercicio que nos levaría a poder falar de violencias machistas fora dos momentos puntuais, pois das datas que todas coñecemos, e dos casos puntuais flagrantes e dos feminicidios que sempre nos levan a poñer o foco aí. Penso que falar de como as mulleres sobreviven podería ser algo que nos permitira poñer o foco nas violencias machistas de maneira transversal todo o ano. Moi ben, pois podemos dar por pechada aquí a mesa. Quedan moitas cuestións pendentes, non, Carme? Pero creo que estamos sobre da hora. Sí. Igual non sei se abrir un pouco o turno de palabra. Sí, moi ben. Pois abrimos entón quenda de palabra. Sí. Porque hai palabras que dicen que... Sí. Tengo moita gracia de decir cosas. Sí. Veña. Bueno, se podía entender igual. Sí. En principio, que teñamos moitas ganas. Non vai ser posible resumir tanto como fixestes vos extensivas cada unha das vosas palabras. Pero, bueno, en principio, cando falabas Concha, ti, que non me acordo como tú decías, Cristina, non era contradictorio, en certo modo, as primeiras intervencións, sino as vez complementarias, eu penso. É dicir, sí que apuntaron o que está dicindo Concha, que non nos veíamos na situación de que agora, quizás nestes dous últimos anos con máis virulencia, ese rebote está sendo moi plausible en casi todas as esferas sociais, non só políticas, que efectivamente os rapaces e rapazas levan á escola o que as situacións se escoitan en todos os sitios, nas casas e todo este tipo de cousas, que non podemos negar. É dicir, non podemos negar que se dimos pasos para diante, que efectivamente temos que darnos conta que para suturar unha ferida temos que ser conscientes do que sí fixemos, se fixo e se conseguiu. Pero todo o que se conseguiu, en parte, está apuntalado en fíos e sempre fixemos que fora non o suficiente. Quero dicir, se algunhas cosas quedaran plasmadas no seu momento en unha lei completamente, ou se volver a rectificar esa lei porque non era completa, ou, por exemplo, nos temas do dereito, todo o que estás dicindo, agora tendríamos outras ferramentas que moitas veces carecedes delas, por exemplo, nun xuicio. Por qué? Faltan cousas. Efectivamente. Entonces, o que non podemos dar, como xa estamos aquí, e parte das activas do movimento feminista, é o que temos que recoñecer que se non estamos aquí atendendo é porque a mellor estamos cansadas de autoescoitarnos, de que fixemos moito, de que fixemos tal, de que non fixemos... Pero, se as cifras son as que son, a situación sociolóxica é a que é, vamos a analizar, e gracias por esta guía, mil grazas a todas as que colaboran, etc., que é o que está facendo que esos pasos que vimos non suficientes nos están rebotando, pero non por nosa responsabilidade, sino que analizamos deso. É grave que me digas que existe unha comisión de seguimento do Pacto de Estado e parte do feminismo non se entere ni que existe a comisión, que non chega información a nada. A ver, entonces estamos de broma, pois un chiste. Non pode ser. Ahora, non pode ser, nos tenemos que autorresponsabilizar as persoas que nas esferas políticas teñen unha responsabilidade, que non sabemos ni o pacto ni a evaluación. Incluso hubo moitas críticas, porque acabo de ver, porque non me acordo daquela que nos, por exemplo, na plataforma fixéramos crítica a esos 1.000 millóns, porque se repartíamos cada uno non era tanto, aunque lo parezca, porque había tantas carencias, que uno teña cifras ata, e como non teña cifras ata de cuánto nos tocaba cada uno, era ridículo. Entón, o tema é que non pode ser que un tema tan vital, do que nos costou 1.000 millóns, aunque van poucos, non sepamos algunhas das subvencións como se dan. Porque te digo unha cousa, a xente que ten responsabilidades nos concellos, a ver, para gastar nunha pedra en un edificio hai que poñer ali 50.000 contratos e 50.000 lupas. E despois, por resulta, vemos cartéis que se pagan con fondos europeos e dos concellos onde ao mellor se va efectivamente a facer flores e é do Pacto do Estado ese diñeiro. Non pode ser. Onde están os equipos técnicos? Por que non hai equipos técnicos? Porque non hai formación de xénero. Non hai formación de xénero en ningún equipo técnico. Hai pouca formación de xénero en algunos things, se vos digo, o sinto por ti, pero coñezo xente, que che digo a formación que ten en xénero, que yo teño alguna compañera que dixo, bueno, yo tampouco é para tanto, señoras, en estes últimos anos, que chaman a asociacións feministas de Flanzo Pilar, preguntándonos información e onde acudir, que quedo pasmada, e como tenemos que actuar. Eu, neses casos, como di Concha,
hai que ser moi prudentes e esfornarnos moito para meter a prata cualquier cousa. Intentamos que canalizar en profesionais que o que debe ser. Pero despois, como está externalizado moitas das cosas, teño amigas que dan un curso de xénero, que dá un curso de xénero que distingue o xénero porque o rosa é rosa e o azul é azul, que foi a un rollo de 250 horas a contratar unha empresa, atende de ver, es que non producir as palabras. E eu digo, vamos a ver, que vamos a quitar de aí? Se estamos desperdiciando los fondos que hai, lo que damos. Entón, vimos aquí entre todas nós, porque todas nos ocupa, nos preocupa, e eu, como parte do movimento feminista, non quero retroceder, pero estamos retrocedendo porque hai interés en que se retroceda. E despois, nos últimos anos, está unha incidencia que o propio movimento feminista, as feministas, de pasar a tener unha forza social, política e reconhecida, estamos arrinconadas outra vez. Con vez de decir que as mulleres teñen violencia de xénero, as mulleres, iso non pode volver a pasar, porque senón non estaríamos aquí. Entón, analicemos a situación, demos parches, pero que non pode ser que esa lei non se reformara milloritaria, millor, que a lei galega fora millor que a estatal, e que houve xente que estive en alguna cosa no Parlamento de Galicia, que houve xente que non a lera nunca, pero la quería reformar. Eu lle preguntei, tú le diches para que la reformar? Bueno, por lo menos hai que formarse. Formación, formación, formación. Entón, grazas por isto, porque é moi necesario, pero desde logo, algunhas non son contradictorias, pero non nos damos autocomplacencias, ya lo sabemos. Hai que facer, porque hai mulleres que están sufrindo, me contou outra compañera de Concha outro día, que o repunte que está atendendo a mulleres víctimas de violencia psicolóxica e sexual, tú sabes que te quero dicir, que é tan exagerado despois do COVID que non dá feito. Non hai atención, non dá feito a psicólogas incluso privadas, con todo o que está pasando. Entonces, vayamos a que se exixir análisis estadística, análisis da estadística, porque algo temos que mudar para que mellore. E poñer os parches, non parches, sino cambiar cousas para que estas cousas poden ser posibles, para que as profesionais teñan ferramentas, non? Si queredes responder dende a mesa. Algúnha outra intervención máis? Sí. Bueno, é un pouco na liña do que dicías ti tamén, do que comentaste despois na mesa. Eu creo que é compatible o optimismo co pesimismo, é dicir, no sentido de que efectivamente fai exactamente 20 anos, primeiro a nivel estatal e despois a nivel autonómico, polo menos se recoñeciu nunha lei a existencia da violencia machista. Entón, a partir de aí, puxeronse en marcha medidas, puxeronse en marcha numerosas actuacións. Que pasa? Que eu entendo que o pesimismo nos ven, porque precisamente 20 anos despois teríamos esperado que ese salto, ou esa evolución, ou esa atallar a violencia, tivera sido máis eficiente, máis efectivo. Entendo, bueno, polo menos é o que sinto, non? Pero tamén creo que é un momento no que é imprescindible efectivamente reflexionar, avaliar e pensar, porque hai cousas que funcionan, hai outras que non, hai cuestións que todas detectastedes e moitas das que estamos aquí detectamos que funcionan mal. Agora, efectivamente, non só que a legislación, senón con todos os cartos que se invertiron. Antes non se invertía prácticamente nada nesta cuestión, entón, claro que tiñamos unhas expectativas mellores, como non as íbamos a ter. Tamén é certo que algo se debió avanzar, porque agora o primeiro paso, que é o de recoñecer, está moito máis evolucionado que fai 20 anos, e tamén é certo que se o feminismo, o enfoque do que é a violencia machista sufre tantos ataques desde o negacionismo, é porque é unha actitud reaccionaria, porque ven perigo contra o seu estatus patriarcal e machista. Entón, algo si debemos progresar. O que pasa é que son fuertes, son moitos, en algúns casos ten cartos. Entón, claro, temos que seguir armándonos e resistindo fronte a iso, pero tamén seguir dando pasos. E, ademais, unha parte da sociedade que non está tan metida nisto como a nós, ao mellor precisamente o problema é que non entenden, como invertindo tanto, siguen morrendo mulleres. Digo morrendo mulleres porque é o máis visible, vale? Para a sociedade en xeral. Non morren, as matan. Temos que modificar as matan. Porque siguen matando mulleres, pero están mortas, porque é máis. Sí, que xa o sei.
efectivamente, siguen matando mulleres e sufrindo outro tipo de violencia físicas, todas. Que pasa? Entonces din, pero a ver, isto que fan estas persoas non vale para nada, andan tirando cos cartos. Quer dicir, non é só o negacionismo da violencia machista, tamén é un desprestixio das políticas feministas. Non só negar, desprestixialas. As políticas que utiliza a administración pública do seno feminista, porque hai que empezar a decir que as feministas maioritariamente non gobernamos. Non nos deixan a maioría dos casos. Non puntúan as listas electorales mucho. É cando fain a ofensiva, estuvo á vista. Personalmente creo que da formación en moitísimas profesións a formación en igualdade é imprescindible. Creo que incluso donde se pudera ser obrigatoria, debería ser obrigatoria, se vai moito tempo, desde logo dos teens, o nivel de exixencia de formación e igualdade é vergonzoso, porque eu creo que para traballar nun lugar tan claramente destinado á atención das mulleres, porque é para eso, que non teñas unha formación en igualdade, pareceme, non sei, surrealista. Ana, creo que querías facer un apunte. Vale, sí, perdón, un apunte moi rápido. Quería dicir que, aproveitando que estou aquí, a respecto dos fondos do Pacto de Estado e da formación, que dende o Colexio de Xornalistas levamos case 4 anos tratando de sacar adiante unha formación en perspectiva de xénero nos medios de comunicación en todas as redaccións en Galicia, que simplemente necesita pois do apoio, do financiamento que estábamos buscando pois na Secretaría Xeral de Igualdade da Xunta de Galicia. Que nos leva a que lle damos todo feito, solamente teñen que poñer a sinatura e todo o resto está feito. Deronnos o visto bo para comezar co noso proxecto, que consistía en formar a unha serie de compañeiras e compañeiros cunha especialista que é Isabel Menéndez, a profesora Isabel Menéndez, que seguro que moitas de vos a coñecedes, que xa fixo formacións aquí en Galicia con anterioridade, formar a ese equipo que despois iría a formar a outros compañeiros as redaccións, para que a formación viñese de xornalista a xornalista e non se puidese decir, bueno, isto era moi teórico e non se aplica a nosa realidade. Non, queríamos que fora unha cousa absolutamente práctica e que atendese a realidade do día a día do traballo dun e dunha xornalista, vale? Ese equipo formouse, pero xa caducou, porque o seguinte convenio que había que asinar coa Xunta nunca chegou. A seguinte vez que conseguimos que se sentaran connosco para facelo, dixeron que sí e nunca chegou. Outra vez volvimos a facelo e nunca chegou, e a terceira vez foi agora antes das eleccións, que había moitísima presa por formalizar eses papéis, e unha vez máis deixáronnos na estacada e agora acaban de dividir, como xa sabedes, o chollo, entón agora estamos en terra de ninguén de novo. Bueno, só quería deixar aquí este apunte porque bueno, creo que se deben decir tamén cando estás facendo algo e non o consigues, pero quería que souberades e que seguiremos intentando. Cris, tempo para que presentedes a guía que tedes que tamén, pero eu como persona xa de edad, como se nota, quería decir dúas cousas. Primeiro, a historia demostrou que cando un movimento avanza, aparecen movimentos reaccionarios como sempre. E as mulleres somos o movimento máis progresista que hai no mundo para cambiar. Entón, non vos pensedes que non van a defender os seus privilexios, o van a facer. E agora estamos, a historia se move por oleadas, estamos nunha oleada dese tipo. Entón, primeiro, recoñecer que avanzamos e moito, por eso, está na fase de ataque como está, evidentemente. Totalmente de acordo. A postura machista e patriarcal é por iso. É a resposta a nosa loita. Todo iso, tenemos que ser máis hábiles. Cris, creo que querías intervir. Hai un tema no que eles están intentando entrar, porque non xa ganamos esa batalla, que é a violencia intelectual. Porque esa batalla está ganada. As mulleres están mellor formadas, ocupan postos de traballo. Donde hai que ganar esa batalla? Bueno, hai que facer políticas públicas feministas. Non vale que as mulleres esteñan, teñen que ser mulleres feministas.
e que se den conta de que non é avanzar en individualidade, é avanzar en colectividade por todas. Somos comadres, que é a única maneira de ganar. E unhas irán, sempre foi así, unhas darán pasos máis adiante, outras irán un poquinho máis atrás, pero se necesitan políticas públicas que nos contemplen a todas. E iso se fai, cando se están os gobernos, temos que concienciarnos que os gobernos están para nós. E temos que gobernar porque aí hai moitos recursos e temos que poñer a disposición das mulleres, porque somos ciudadanas e pagamos impostos. E segundo, evidentemente, temos que estar na renta social, a rúa nosa. A queremos de noite e de día. Pois xa está. Por tanto, nin desánimo e simplemente a veces hai que cambiar, hai que mudar. E é verdad que se fixeron políticas públicas moi activas que dieron resultado. Bueno, pois a recuperarlas, xa está. Cris, sí. Bueno, totalmente de acordo de que efectivamente eu tamén penso que hai un efecto rebote moi potente do lado que ve atacado o seu modo de vida asentado, patriarcal, pero un pouco al hilo do que comentabades vos, o da violencia sexual que decía a primeira muller que intervino, eu penso que, sí, violencia sexual están denunciando, están saturadas as psicólogas, pero non creo que a violencia sexual que sufren estas mulleres sea de 5 anos en adiante. Eu penso que antes as mulleres ou non a identificaban ou non a denunciaban simplemente. En canto á formación dos teens, non podo falar por todos. Eu podo dicir que os que eu traballo en o de Arteixo, que é onde estou eu 10 horas a semana, e cos que teño relación do entorno, hai unha formación altísima. Non podo dicir o mesmo, por exemplo, do turno de oficio da quenda de violencia de xénero. Aí a formación xa deixa moito que desear. Pero, bueno, en concreto nos teens, para mí é nivel pro, vale? Xa. En canto ás cousas nas que temos que poñer un pouco o punto de mira é na violencia vicaria. Falaban de que matan... Si, apagouseme. Eu pensei que me habían apagado o micro, pero non. Escoitaseme igualmente, si. Vale. É na violencia vicaria. Decían que matan mulleres. Non só están matando mulleres. O patrón está cambiando. Están empezando a matar nenos e nenas. A violencia está subindo un punto. O vértice da pirámide xa non é que nos maten a nós, é que están matando a nosas fillas e fillos. Eu penso que hai un patrón, de feito, en Arteixo estamos facendo un estudio cos medios que temos dos casos de violencia vicaria, non de asesinatos, pero hasta chegar a ese punto dos casos de violencia vicaria que temos, porque pensamos que o patriarcado está armándose para loitar contra nós en ese terreno. Eu xa o vivín cando era a patria potestad, non valía para nada e todo era custodia, e agora resulta que a patria potestade encheuse de contido porque é irrenunciable e non ya podes quitar, e penso que é unha xogada parecida que está facendo o sistema patriarcal gobernado capitaneado por quen o capitanea, para que agora mesmo hai un repunte da violencia vicaria. Van usar os nosos fillos e as nosas fillas para atacarnos. Penso que aí, entre outros moitos puntos, temos que estar moi atentas, porque o patrón está cambiando, e senón daqui, oxalá equivóqueme, pero daqui a unos anos o imos ver. Concha. Bueno, eu basicamente coincido ca intervención que aquí se fixeron, particularmente voume referir á última de Encarna. Efectivamente, eu creo que xustamente temos as resistencias que temos porque avanzamos, vale? Porque avanzamos é moito, e quen perde os privilexios, pois reacciona defendéndoos cada vez máis cruelmente, como dice Cristina, respecto da violencia vicaria. Pero que é o que me preocupa a min? Vale, pois preocúpame que a nosa maneira de continuar avanzando, incluso resistir, que é onde eu sobrevivir, estámoslo facendo cada vez máis individualizadamente. E refírome máis ali aos mozos e mozas, individualizadamente, que é como facemos cando nos manejamos pois só co noso teléfono, cas nosas redes, cando non buscamos espacios para a organización e para compartir, non creamos redes nas que poder facernos fortes, empoderarnos. Entón, a min iso preocúpame, que canto maior é a ofensiva, é máis organizada e con máis
poder económico, incluso poder xudicial, legislativo, para derivar algo, pois nós estamos máis ensimismadas ou máis ailladas as feministas. E logo, mulleres feministas para facer políticas públicas, pois tamén demos pasos importantes, vale? E hai moitas mulleres feministas tamén, non só mulleres feministas que se puxeron ao frente, pero carai pro costo, vale? Pudo costar a vida delas e das súas entorno máis próximo. E víronse soas, tamén creo que as deixamos soas, as propias mulleres feministas, o propio movimento feminista. É para que o pensemos, esas son as miñas preocupacións. Hoxe que non viñen optimista, oye, que podía vir, pero non. E despois... A ver, había unha... Que non acabei, só a última palabra, para comunicar con Cristina. Termina Concha, creo que había unha intervención pendente. O tema que planteades... O tema que planteades... O tema que planteades sobre a formación, que é só un exemplo do que nos falta, o exemplo da formación nos CINs, no turno do oficio, nos medios de comunicación, eu no ensino, que non se mete nada, pois non revirte nada máis que o valor que se lle dá, maiormente, pouco valor, e despois a precariedade, todos estes ámbitos do que falamos, se o CIN, se a abogacía, e particularmente o turno do oficio, sean os medios de comunicación nas redaccións, non na dirección, nin no soporte económico dos xornais, somos mulleres, maioritariamente, e vivimos en tan precario e sufrimos tantas violencias como as outras mulleres, como todas as mulleres. Non somos distintas, non é máis que un reflexo xustamente das desigualdades e das violencias nas que vivimos para manter esta estrutura patriarcal e de privilexio de quenes teñen o poder. Había unha intervención pendente dende o público e con iso terminamos porque estamos moi sobrepasadas do tempo xa. Esta casa que nos acolle vai nos botar fora. Só unha punta, Teresa, un segundo. Sí. Antes de que fale, para que peche a compañera do público. Só un segundo a colación tamén do que se dixo aquí, como se fixo unha reflexión, un chamamento casi directo ás mulleres na política, pois eu estive 20 anos en política, coincidín con Carme, con Silvia, con Elvira, con outras compañeras, con Patricia tamén, pero decía ela, soas sempre ou casi sempre. Cando se plantexaron os debates máis complicados, solas sempre. Cando se tratou de apoiar a outras compañeiras feministas, soas sempre. É moito máis fácil recambiar a unha muller en política que recambiar a un home. Inda que esa muller teña moito máis peso interno e externo, institucional e orgánico, moito máis fácil, porque se quedan tan panchos. Así que isto foi así sempre. O fixeron as mulleres da Revolución Francesa que lle recortaban o pescozo. O fixeron as sufragistas que a mitad delas, desde Billy Pancos as demais, estaban na cadea. Soas entre nós un pouco tamén. As mulleres da terceira ola pasárono tamén mal e decidiron estar en política nos ámbitos de decisión, desde o Tribunal Supremo, que había que estar, hasta os órganos de poder. E agora nesta cuarta ola, que hai riscos, pero tamén hai movimentos interesantísimos, como se decía antes, todo movimento, o decía Encarna, ten unha resaca, toda ola ten unha reacción, estamos vivindo esa resaca que se nos ven, entón xa estamos habituadas, xa coñecemos todo isto. A violencia de xénero se reinventa, os maltratadores se reinventa, pero nós tamén cada vez sabemos máis sobre eles e sobre o comportamento da propia violencia, así que seguir formándonos, seguir ocupando espazos, isto está moi relacionado co poder. A violencia de xénero está moi relacionada co cuestionamento do poder e isto ten unha base profundamente teórica, profundamente política, profundamente feminista e iso non o podemos perder de vista, non podemos desdibuixar o feminismo de todo este proceso. Así que ánimo as que estamos aquí, as que estades aí, a todas, porque nunca choveu que non escampara. Rematamos coa intervención pendente que nos queda do público. Sí, Pilar, collendo un pouco o final de Encarna e resolvándote a ti, Concha. Ben, resolve. No, a ver, estou de acordo no que dis así na base, pero tamén vou a dicir, solas, pero buscaron compañía. Efectivamente. E a compañía foi onde eras.
Eu creo que todas temos bastante que reflexionar sobre iso. Outra cousa é o son as que estamos dentro das organizacións. Iso creo que moitas que estamos aquí... Sí, pero eu referíame a outra soedade, non a das organizacións. Eu creo que Concha non falaba de eso. Non, falaba do primeiro, do que me respondes. Solas, como deixamos solas as mulleres que están en política e como as mulleres que están en política fan as súas propostas políticas sin contar como movimento social ao que teñen. Vale, eso me refería. E se non tiveramos con todas as últimas leis, por exemplo, de igualdade de Irene Montero, se tiveramos unha mesa como Dios manda, donde estiveramos todas, donde pudiéramos falar abertamente, pero non só contar con nos para falar, ou cando berramos moi alto, senón ternos, e o que sirve para feminismo sirve para todo, para ecoloxía, para non sei que. O que pasa é que agora estamos neste tema e falo deste tema aquí. Últimamente, en todos os sitios que vou, fago esta reflexión, porque creo que é necesario que teñamos en conta que os movimentos sociais son maiores de idade e non saben menos de política que os que estamos en un cargo de representación política, e que se non somos capaces de darlles voz e de darlles capacidade de decisión, non só voz, que sintan que a súa aportación serve para algo ali, que non van solamente para que quede bonito. Se non somos capaces diso, non imos avanzar. E as mulleres, como di Encarna, somos as que temos que facer, que somos as únicas que vamos a ser capaces de romper esa barreira. E mentre non rompamos esa barreira, non rompemos a barreira do bipartidismo. E outra cuestión que me parece moi peligrosa é non agarrarse demasiado aquelas cousas que podemos facer ben noutro tempo. Eu tamén, a mí tamén pasa as escolas de mesas que estiven, non agarrarnos en exceso, ser capaces de facer autocrítica do que fixamos. A lei de 2004, puta madre, pero agora hai que cambiarla, colega, porque xa non vai. Entonces, la Constitución maravillosa, pero oiga, que non nos representa, que esa maioría naceu fora dela, que hai que darle unha vuelta, que non pasa nada. É dicir, non agarrar, porque últimamente fomos con unha cosa que montaron as compañeiras de Compostela, precisamente falando de cales eran os recursos que había sobre a violencia e demais, e ali se puxo de manifesto que moitas cousas non se estaban utilizando porque, que se deran de baixa algún recurso que os eliminaran porque non se pedían. Como se van a pedir? Se non se sabe que están. Se ni siquiera as asociacións feministas que estábamos ali sabíamos que existían. Entonces, oiga, a ver, é que eso é fundamental. Entonces, necesitamos abrir esa brecha e só as mulleres vamos a poder facelo. Entonces, eu creo que é necesario que fagamos esa reflexión e ali escoitamos como moita xente, como se defendía, sobre todo, con todos os respetos para as juristas, pero sobre todo, desde o mundo do dereito, hai como unha obsesión muy grande por decir, no, pero os recursos están, vale, pero es que non están valiendo. Entonces, si están e non valen, cambiamos o modelo, ¿no? O sea, un pouco bueno, que necesitamos estar xuntas, as que están en política institucional e as que estamos na rúa. Mellor ese final. Ben, bueno, estamos na rúa tamén, menos etiquetas. Mira, nestes 2 anos o que fixemos é como o sionismo. Si non estás conmigo, tienes unha etiqueta. Eso non o debíamos permitir as feministas. Nunca. Imos ir pechando. Moitísimas grazas a todas. Non sei que había, nalgúna das intervencións díxose que este era un momento de reflexión e de análise, 20 anos despois da lei integral. Bueno, creo que creamos un espazo para a reflexión, para a análise, tanto daquelas cuestións nas que avanzamos como dasquelas cuestións nas que aínda quedan pendentes. Damos paso á seguinte parte, que é propiamente a presentación do manual. Gracias.